Boa tarde. É para mí un placer enorme estar hoxe aquí ao lado de Antonio Seijas, porque Antonio Seijas é moitas cousas, pero sobre todo é un artista inquedo, un artista profundo, un artista que sempre está tentando camiños novos, unha persoa de enorme personalidade. Despois de todo iso, un gran artista. E agora, dende hai pouco tempo, sabemos tamén, aínda que iso se viña de atrás, que é un gran poeta. Podía dicir de Antonio moitas cousas, como que é historiador da arte, ilustrador, pintor, autor de cómic, que publicou 4 novelas gráficas, entre elas Un hombre feliz, gañadora do segundo certame Castelao, que gañou ademais o premio do público ao mellor guión en el Salón de Cómic de Barcelona. Tamén foi adaptada ademais a formato de radioteatro pola Radio Nacional Eslovena. Poderíamos dicir moitísimas cousas, que traballa, que fai magníficas ilustracións de literatura infanto-xuvenil, revistas, xornais, pintura e traballos para grupos como Marillion, Luarna Lubre, editoriales como Reino de Cordelia, Xerais, Galaxia, Trifolium, Bahía, en fin, enorme. Poderíamos dicir 1001 cousas. Pero tamén é escritor. É un escritor que xa debutou no campo da narración pois coa novela xuvenil O soño da serpe, que publicou Editorial Galaxia. No ano 2021, Antón resulta que se nos revela como un gran poeta, como un poeta sólido, un poeta que se consolida perfectamente na súa propia obra. Gaña o 37 Premio de Poesía Cidade de Ourense coa súa primeira obra poética, Teorías do fin, publicado por Aira Editorial. E en 2024 publica o seu segundo libro de poesía, Os 8 mitos de Palermo, que é o que nos trae esta tarde, este serán aquí. Antonio, en primeiro lugar, gracias por confiar en min. No, gracias a ti. Da verdade que é un placer poder falar dun libro que che gusta, porque ás veces pídenche que presentes algún libro e tens que facer moitos números e dicir certas mentirijillas. Pero bueno, dicir en primeiro lugar que viaxar da man de Antonio Seijas pola tortuosa senda dos 8 mitos de Palermo foi un placer poético, sí, pero tamén un placer humano e sensorial. Creo firmemente na emoción poética. Sen ela, a poesía é menos poesía. Creo firmemente na poesía honesta, lírica e sen foguetes artificiais. Eses que fan ruído pero que non chegan a sacudir e que se fan volátiles no interior dos lectores. Que non conmoven, que son artificiosos, que buscan impactar coa falsa intelectualidade que domina certos segmentos da creación poética. A idea deste libro, cheo de imaxes potentes, de ritmo intenso, versos curtos, lembroume un poemario que escribín eu aló polo ano 2004, Polo camiño do incerto, que viu a luz en Edicións do Castro, no que eu sentín a alma do camiñante na procura de si mesmo. É diferente, pero eu sentínme moi preto do que fixo el. Este libro, Polo camiño do incerto, comezaba así: cando a sombra ateigou a conversa dos homes, e moitos deles comprenderon a negación do discurso anhelado, alguén decidiu emprender unha viaxe e converterse nun vello camiñante na procura das chaves do labirinto. Logo comprendeu que debería atravesar territorios espectrais, penetrar nas furnas máis sombrizas, atinxir ritmos vertixinosos se quería atopar as verdades mesturadas. Non deu as costas á realidade e comezou a deseñar
a orografía dos seus pasos. Daquela se falaba do camiñante e falaba tamén de labirinto, moito que ver con este magnífico poemario. Porque Antonio Seijas, el pode desmentilo, non deixa de buscarse a si mesmo, coido que o fai a cotío, nun poemario dunha profundidade exemplar que atrae e que te leva coa forza e beleza dos versos por un camiño labiríntico que teme que se poida pechar en todo momento. Un labirinto que provoca confusión e enche de dúbidas aqueles e aquelas que camiñan por el. Pero un labirinto ao que podemos chegar e atopar novas saídas. Os poemas dos 8 mitos de Palermo empurran a pensar tan claramente que o lector, a min pasoume, chega a sentirse perdido máis alá do que é como ser humano, mas tamén consciente deste feito e do seu desexo de sair del. Coa trampa, entre comillas, poética tan ben utilizada de lugares físicos, Palermo, Alexandría, Adáura ou Cefalú, o autor consegue que acompañemos o viaxeiro nun labirinto que confunde no particular e que se espalla cara ao universal. Quen non se sentiu así alguna vez? Mestira o autor con intelixencia tempos presentes, pasados e futuros que nos fan pensar cal é o papel que xogamos nesta sociedade chea de serpes, espirais asubiantes, que se enrolan no esbaradío labirinto no que non sabemos se podemos sair deixando a morte vibrando no ar, como di el nun verso. Neste poemario cheo de intuición humana, camiñamos polo puramente poético e polo espírito persoal. Atopamos abismos e duvidamos se achegármonos a eles. Tocamos a materialidade do corpo e non deixamos de explorar o baleiro. E facemos todo isto pola mestría coa que Antonio Seijas é quen de crear un territorio mítico, un territorio que nos move a sentir un estado mental en transo e tamén recoñecer ese universo físico, xeográfico, que nos permite aprender das experiencias de toda clase que imos acumulando a través da nosa vida. Observamos a realidade cada vez que penetramos nos versos e facémonos cómplices desa espiral. A espiral dun camiñante que vaga e que sente, moi a miúdo, que está perdido ao decatarse de que a realidade última está máis alá do que as persoas son. Os 8 mitos de Palermo non deixa de ser un exercicio agudo e claro de exploración da nosa vida, un xogo de momentos e estados da alma, perfecto exercicio de introspección humana. Será un home sen sombra? Será un viaxeiro despoxado do estatus de persoa, como tamén preguntas ti? O poeta, lemos nun poema, xa sen sombra perdeuna, oco, apenas sentiu, de ser quebradizo agora como ao extravío dun pensamento asombrado. Poemarios como os 8 mitos de Palermo son absolutamente necesarios dentro deste mundo noso que nos empurra a desenvolver un papel determinado non sempre do noso agrado. As condicións sociais marcan os comportamentos das persoas e condicionas, vaya redundancia, a ser actores dun teatro que non sempre nos gusta. Fíxome pensar moito este poemario, que vai, como dixen antes, do persoal, que é a súa experiencia, cara ao universal, que é a experiencia de todo o ser humano que vive neste mundo. O amor como meta, a luz como guía, todo mesturado cunha certa violencia muda, coa morte que acariña con espiñas, que acariña con coitela, que confronta cos recordos felices, coas ganas de saber e de coñecer, coa evocación do recendo das flores, coa luz como a néboa, co sol como a espadas, co mar como a destino final, co amor cálido entre as entrañas, coa nostalgia das horas claras. Gocei moito da calidade dun poemario que converte sen dúbida a Antonio Seijas nun poeta de referencia no noso universo literario malia ter só 2 libros publicados. Parabéns, Antonio, amigo, artista, poeta, con mayúscula. E para rematar, quero ler o derradeiro poema do libro que resume moito do espírito desta fermosa obra.
desde a morte, nunha bella casa da que non paraban de saír corvos. Faloume sobre a electricidade e o ámbar, sobre a saudade que ela sentía nos solpores de Solunte. Faloume de cousas que ende xamais poderán ser escritas e que nunca contarei, xureillo. E faloume tamén sobre os 8 mitos de Palermo. O primeiro mito conta que o amor fende. O segundo mito conta que a morte abafa. O terceiro mito conta que os deuses xa non existen. O cuarto mito conta que as serpes son cegas. O quinto mito conta que se pechas os ollos non serás quen de ver os paporroibos. O sexto mito conta que un home sen osos non será quen de camiñar. O sétimo mito conta que as augas do leteo fan esquecendo todo. Veño de beber no leteo. Tan sedento cheguei a el, tan sedento cheguei que veño de beber o río enteiro e non son quen de lembrar o que contaba o 8º mito. E rendido, confeso que nin bebendo o leteo enteiro podería esquecerme de ti. Maldigo a falsidade de calquera mito chorando, roto, baleiro de osos e dirección, mentres os corvos arden no sol na saudade dun sopor en Solunte. Pois as grazas tamén a vos e a Antonio por aceptar, que xa llo dixen cando yo enviei, dixen, se non che gusta, podes sen compromiso decir que non o presentas. Así que lle agradezo que este aquí, que lle gustase. Non sei se queredes un pouco que vos conte como xurdiu e como foi todo. Houve bastantes puntos nos que fuches moi conciso co que eu penso do poemario, non? Como cando falabas dos estados da alma, que un pouco eses lugares, esas cidades, sí que representan máis que as cidades en sí como estados da alma. En canto ao labirinto, tamén quixen que tivese un pouco esa estructura como un pouco en espiral, xogando cos tempos e cos lugares, non? Cada lugar, aparte de ser como ese estado da alma, é tamén un tempo cronolóxico, non? Así que sí que fuches moi atinado realmente con esas puntualizacións. Pois, como casi todo o que fago, bastante por intuición, non? Deixome levar. Desde o título mesmo, que xurdiu dun soño que tiven hai moitos anos, bueno, moitos, igual 5 ou 6, non sei, que soñei que dicía que tiña que escribir un libro que se chamase Os 8 mitos de Palermo. Espertei dicindo, por que Palermo non Pérgamo, que me parecía como unha cidade con máis historia, non? Bueno, quedou aí como unha anécdota, ata que pasou o tempo, sí que me volveu o título e dixen, pois teño que escribir. E foi un libro escrito, penso que o 90% sentado nun tronco ali nos Cantís en Ares, en fronte do mar, entre piñeiros. É unha cousa que a nivel físico penso que tamén se representa bastante o camiñar ese entre piñeiros durante o libro. Normalmente o que escribo está casi directamente despois plasmado no libro. Non fago apenas correccións, creo que era Machado que dicía, non? Que o verdadeiro no arte que era realmente incorrexible. E sí que penso que é un pouco así, non? Falaba tamén o filósofo Henry Bergson do tempo, comparaba un pouco a intuición co raciocinio, non? Que non os confrontaba, pero non como un para eliminar o outro, non? Sino que a intuición sí que nos dá como unha visión máis completa do que é a vivencia, o coñecemento, non? Que o pensamento racional sempre tende a fragmentar, que era o aplicaba tamén ao tempo, non? Que chamaba duración, sería ese tempo subxectivo, non? O que vivimos, que unha hora facendo unha cousa non nos tarda o mesmo que unha hora facendo outra, non? Que se nos fai o mellor eterno.
e que, en cambio, o tempo racionalmente o fragmentamos e non é quen de ver todo o conxunto da experiencia nin da realidade. Traballo un pouco así. Entro, como comentabas tamén, como en transo. Normalmente xa o contei algunha vez que escribo escuras, ou mellor con unha vela ou con flexo e nada máis. E con a canción, un fragmento de canción en bucle que me permite chegar a ese estado mental de conciencia. E neste caso fun quen de ir acadando ese estado a medida que iba camiñando. Saio a pasear sempre cun caderno e vou anotando. En canto empezo a escribir, pois fago todo como seguido. Por exemplo, a figura do Papo Roibo, que aparece varias ocasións. Realmente, cando aparece aí o Papo Roibo, era que me viña un Papo Roibo a cantar a carón onde estaba eu sentado. Entón é como un proceso bastante orgánico, porque unha vez feito sí que tiña todo bastante sentido, non? Como que as cousas non chegan porque sí, foron pasando así coincidencias. Por exemplo, despois de escribir o capítulo da Lei das Serpes, por ese camiño nunca apareceu unha serpe e despois dese capítulo cruzouse unha serpe. E foi todo como unha sucesión así de cousas como que me van indicando que vai ben a cousa. Eu polo menos quero entendelo así, non? Destas coincidencias. Decía Valente, non? Que era a poesía como unha búsqueda no escuro, que se avanza por tanteo, non? Que estou moi de acordo, non? De que realmente que a poesía é un acto de, máis que de comunicación, que é algo que sí que vai asociado, que é un acto de coñecemento da realidade, que ao mesmo momento que ti estás a escribir, estás a coñecer unha realidade que non hai outro xeito de coñecer senón é a través da poesía. E si que ese tanteo, non? Que unha palabra nun verso vai cambiando o significado do anterior, o verso seguinte pode cambiar o significado incluso do poema completo. Entón ese tanteo é un pouco tamén o contraposto, non? A esa realidade máis racional, non? Que estamos acostumados. É unha cousa que disfruto moito, ademais, que paso moito tempo pensando sobre estes procesos creativos, de por que xurde así, non deste outro xeito. Creo que comentei tamén algunha vez que intento como boicotearme a min mesmo no momento en que entro nese especie de transo que me parece que me veñen as palabras todas dadas, pero vexo que son miñas porque é o meu vocabulario realmente, non? Pero intento boicotearme racionalmente. Mentres vai chegando toda esa información, esas palabras as escribo, eu por outra banda tento pensar unha palabra de xeito racional que encaixe. Digo, pois, vou poñer agora tal, pero non, é imposible. O torrente ese que ven desfai o que eu quero racionalmente pensar. Entón, aí sí que me decato, non? De que é bastante certo ese de ir descubrindo a medida que se vai facendo o poema en sí é o acto de coñecemento. Non sei que máis podo dicir. Bueno, si, houve outra casualidade cando rematei, que porque fixe unha captura de pantalla porque senón non me creería ninguén. Recibín unha chamada de Palermo. E co teu? Debo ter aquí, non sei se... Eu cada vez que te escoito... Hai que... É a primeira vez que escoito. Bueno. Sí, sempre. Si, pois non sei se o teño por aquí, pero si que fixen... Non é deste mundo. No. Creo que deste mundo. Debín facer captura de pantalla de chamada de Palermo, que non me pasou en 48 anos de vida, e me volveu a pasar despois. Bueno, tarda ahora en cargar xa. Despois, amoso, se o queredes ver que é certo. Que crees? É que che querían vender. Nada, non sei, non me lembro, non era unha chamada, colguei pronto, pero a cousa de ver Palermo, xusto despois de rematar todo, foi como curiosísimo, non? Sí. Ti non eres daqui deste mundo. A ver, estou agora aquí facendo un pouco de que son de aquí, pero non. Hai que disimular. Non sei se tedes algunha pregunta ou para seguir así un pouco.
Eu sempre alucino con... Que significou para ti facer este, dentro do punto de vista persoal, un libro completamente distinto a Teoría do Nada, bastante distinto, Sí. con outros elementos, polo menos? Dicir, cal podía ser a diferenza o que realmente te levou a cambiar os que... Bueno, ti sei unha persoa que nunca fai unha cousa igual a outra e que che gusta descubrir novos campos. Tamén, entre estes dous libros, sentiches esa sensación ou non? Ou este libro pode ser a continuación de O Teoría do Nada, de alguma maneira, a continuación? Sí, un pouco, o mellor, hai como un sustrato, non? En canto a que sí que se fala o mellor de valeiros, máis en Teorías do Fin, que sí que era como cada capítulo, aínda que estaba asociado a teorías astrofísicas da fin do universo, estaba como relacionado con eses valeiros de, ao mellor, relacións ou da vida ou cousas. Neste sí que aparece algo tamén deses valeiros, pero claro, temáticamente é totalmente distinto, e tamén sí que sinto un pouco a necesidade de ir cambiando, pero non por que diga eu quero cambiar, sino porque xa mo pide o corpo, non? De que se unha cousa funciona, non a quero repetir, porque non, artísticamente non ten sentido, de decir, non quero facer Teorías do Fin segunda parte. No, claro, non. Non me enche. O que che comentaba, que teño 4 poemarios máis que escribín casi ao mesmo tempo e son como distintos, pero foi porque nese momento me pedía escribilos. Sí que sinto que hai unha base entre todos que descubrir un pouco como funciona a poesía, sabes, como unha vez que me sinto cómodo mellor ilustrando ou que me empezo a sentir cómodo pintando, quero saber como funciona a poesía e sinto que me están servindo de base para o que vai a escribir despois, incluso para pintar. Aquí neste é distinto neso, en teorías estaban moi delimitados os capítulos con cada teoría do fin do universo, e aquí sí que era, como comentei antes, un pouco máis o xogo temporal de lugares físicos, que sí que eso sí que sinto que preciso moitas veces como un áncora a un lugar físico e a partir de aí escribilo. Por exemplo, aquí partindo o título dos 8 mitos de Palermo, e empecé a escribir como empezo a escribir o que me ven, pero sí que chega un momento en que sí que parece que me decato un pouco de onde quero chegar, non escribir por escribir, pero sí que chega como sin medida. Entón hai un momento en que empezo a entender o que estou escribindo. Tarda moito en chegar? Hai veces que sí, outras que non, e outras que ao cabo dos anos vou entendendo, porque despois sí que me pasan cousas que estaban xa ditas aí. Que eso me pasou algunha vez con sensacións así un pouco, digamos, paranormais, de escribir unha cousa aos 2 anos, ter unha sensación e de pronto atopar o debuxo que fixen asociado a ese texto na casa, e digo, pero isto que estou sentindo agora, e busco o texto e digo, eu que sinto agora, está escrito hai 2 anos. É unha cousa moi rara como para sentir, digamos, que non saibas identificar. Entón, por iso digo que é un pouco, a veces a escrita é un pouco profética, non sei se che pasa tamén a ti, porque creo que era... Non son profeta, a verdade. A mí non me pasa o eso. director Tarkovsky, que comentaba algo diso, de que el cando escribía que despois que resultaba profético, de que algo que estaba na película que resulta que lle estaba pasando despois a un membro do equipo, pero que era unha cousa tamén moi concreta, non unha cousa moi xeral. E que dicía eso, como que na arte que había algo como moi profético tamén. Neste caso eso, é un pouco tamén ese xogo de tempos, ese labirinto que está feito como un espiral que te vas atopando despois con esa Alexandría que xa non existe nunha vez e noutra, que realmente penso que para ler non é complexo, pero mellor é máis complexa a idea que vai detrás, non? Sí. Que era o que falábamos tamén de Teorías do Fin, que che comentaba de que tamén en parte fala un pouco da non existencia do tempo físico, non?
según as leis da astrofísica e todo, pero falo desa ausencia de tempo dándolle unha temporalidade interna aos poemas, non? A través de repeticións ou musicalidade, que me parecía tamén como un pouco de facer un pouco unha broma de falar a través dun tempo interno de que non existe o tempo, non? Que no momento de lelo o mellor non o pensas, pero vai aí, non? Se o lees, sí que te decatas. E por aí, así. E, por exemplo, como concibes ti a relación que pode haber, ou se hai, ou se non hai, ou como ves, ou como te afecta a ti, a relación entre dous conceptos diferentes, intuición e experiencia? A ver, eu penso que a experiencia afectanos a todos, non? Porque é algo que vexamos, non? O sea, a intuición procede de unha experiencia ou da experiencia. O sea, ti tes unhas experiencias varias e iso te leva a ter intuición diante de outras situacións ou non? Consideras que son diferentes? Penso que non. Por eso, A mellor a experiencia pode influir no xeito en que o expresas ou no xeito do significado que lle queres dar, pero penso que a intuición é totalmente aparte, non? Porque non a controlas para nada. Penso que a intelixencia intuitiva é máis válida polo que comentaba, porque sí que che fai ver a experiencia na súa totalidade, non? De que a mellor a experiencia que temos a racionalizamos, pero a intuición chega como dun xeito tan puro que, por eso digo que despois non lle vexo tampouco moito sentido de andar correxindo versos, claro, nin nada. Por eso digo, Entón, porque a corrección é un pouco produto da experiencia, mentres que a intuición é o claro, estado primitivo. Sí. Claro. Eu a única corrección que fago é porque ao mellor non está todo escrito de principio a fin, non? Hai algún poema que sí que despois penso que funciona mellor se o coloco noutro sitio. E aí sí que racionalizo un pouco, pero o que é o contido en sí é como que se vai atopando a sí mesmo, non? É como aquí outro tipo de broma que fixen de que realmente o que vertebra toda a historia é o protagonista que vai perdendo os osos. Entón, a perda de osos o que vertebra, que é como un sinsentido, pero empeza cos 206 osos e vai camiñando e decátase de que ten menos. É realmente o que fai que estea unida a historia. Está moi ben. Eso é unha broma, pero moi interesante. Para rematar, como é un viaxeiro despoxado do seu estatus de persoa? Pois penso que é o que escribe. Para escribir teño que deixar de ser eu. E canto menos persoas son, pero para pintar igual, para ilustrar igual. Sabe máis o que levo dentro que este pelexo que son agora. Entón, a hora da creación, creo que máis pura canto máis despoxado estou de ser humano, de entrar nese transo que deixo de ser eu cos meus condicionantes, coa miña experiencia, que chegue o que teña que chegar, non? É un home sen sombra? Un home sen sombra, pois aquí en Galicia que non hai moito sol, non? Vale. Bueno, polo sur sí que tedes, Si, un home sen sombra tamén é un pouco o de que eu penso, non? Que a xente como que se dá moita importancia a si mesmo en determinados momentos, non? De eu quero facer isto para que quede este legado de min. A min dame igual, que o día que morra como se non queda ningún libro meu ou ninguén se lembra, quero dicir, non teño ningún tipo de como de ego, non? Nese sentido, dame igual se proxecto unha sombra ou non, o que quede, non. É que me parece que é irrelevante completamente, que é como anecdótico. É que me gusta moito gustame moito a imaxe, non? Un home sen sombra, un home sen sombra, que ademais que quedou ali a sombra clavada no chan. Claro, por eso digo. Máis lixeiro. Bueno, pois eu creo que
En fin, a xente está encantada. Buenísima. E podíamos aquí seguir falando. Pois, Pero- mira que luxo. A ver, vamos a estar encantadas. Xente encantada. Non? Eu podo facer unha pregunta, non? Vouche facer unha pregunta. Hai algunha cousa que te inspire especialmente? Paisaxe, algo que teñas así como A ver, que te aboque moitas Sí. cousas. en principio inspírame todo porque é o que moitas veces preguntan, non? Que me din, e que artista te inspira ou tal? Digo, é que me inspira todo como persoa, non podo diferenciar o que son como persoa do que son como ilustrador ou como pintor ou como escritor, non? Entón me inspira a natureza, me inspira tamén todo o que leo, as películas que vexo, pero sobre todo a luz. Aí sí que é o que teño como un pouco de obsesión co que é a luz, non? Porque sí que sinto como que a veces como que se comunica, ainda que eso é raro, non? De que sí que se comunica. Soa raro, pero é así, non sei explicarlo de outro xeito. Non é igual o que me produce unha luz que outra, e directamente hai veces que se comunica de xeito moi concreto, non só con... Entón sí que teño como máxima inspiración sí que sería a luz, o mar tamén moito, pero eu creo que a luz. Comentei algunha vez, creo que dun experimento de un físico que se chama Arthur Zajon, que quixo ver que aspecto tiña a luz verdadeiramente no baleiro do espacio, non? E fabricou como unha especie de caixa, bueno, unha cousa máis complexa, pero viña a ser como unha caixa na que dentro lograba que a luz non se reflectise en ningunha das súas partes para ver estaba o baleiro dentro, sin oxígeno, sin nada. Entón, proxectaba e o que se vía era a oscuridade total, ou seja, a luz é invisible. E despois tiña como unha especie de manivela cunha varilla que a introducía e o foco de luz, que ata entón era invisible, pegaba contra a varilla, reflectía e víase. Entón, como que a conclusión é que a luz, cando se manifesta, fai todo visible agás ela mesma. E parecíame como unha metáfora perfecta do que é a arte, non? Que realmente non sabemos o que é a arte. Vemos o que nos produce, pero que é a arte tamén. Que tiña Solzhenitsyn, cando recolleu o Nobel, falaba un pouco tamén da súa visión da arte, e dicía, un pouco comparaba con si un home na selva ou algo atopaba un obxecto tecnolóxico. Isto foi nos 70, entón non falaba dos móviles, pero eu penso hoxe en día nos móviles, non? De que falaba de que si atopa un indígena ou algo, un obxecto tecnolóxico avanzado, o que vai facer é buscarlle usos mundanos, porque non ten idea do que pode facer con el. Pois romper unha noz, verse no reflexo como se fose un espello, pero non ten idea do que realmente chega a ser. E dicía que nós, que coa arte que facemos o mesmo, que realmente non sabemos o que usamos ou con fins políticos, con fins propagandísticos, para vendela como un cadro, un arte, pero que realmente, con cada un deses usos, amósanos unha parte do seu brillo interno, pero non realmente que é a arte, non? Sí que falaba deso, que nos permite chegar a ver cousas que de outro xeito non se ven como experiencia humana, non? Entón, sí que o tema ese da luz sí que é o que máis me inspira. E o proceso creativo é o mesmo que sexa para facer unha poesía, para facer unha ilustración, para... En parte, sí... Ou hai variacións? Sí, hai variacións. Por exemplo, incluso dentro das novelas gráficas das 4, cada unha vai xurdindo dun xeito. Hai veces que con un home feliz hai unha das viñetas e un home que vai así como pensativo, pesaroso, paseando pola praia nun solpor moi vermello, cores moi saturadas. Foi a partir de que veume esa imaxe a cabeza de pensar como ese home estaba nesa situación, como pensando que era a fin do mundo para el, e a partir de aí desenrolei toda a historia.
Despois con La Luz empezaron sendo como unhas historias curtas, todas relacionadas cun faro, e acabou sendo como unha historia longa coa vida dun fareiro, e as historias curtas transformeinas en cartas de tarot que van contando as súas propias historias, que funcionan como metáfora da outra vida do fareiro, e que hai un momento en que non se sabe se é realmente unha historia longa con unhas historias curtas ou son as historias curtas as que conteñen a historia longa. Entón, sempre, por eso digo que me fascina, porque non sei como funciona. É sempre algo distinto e que me vai levando por cousas. En realidade, Antonio Seixas, o sea, Antonio Seixas non é o que fai estas cousas. Non, é algo que está... É outro que está por aí. Fala como falo eu. Utilízate a ti. Utilízame, o malo é que eu utilizo co talento que teño eu o meu vocabulario. Se fose alguén máis tal, pois sacaría máis partido. Bueno, Maravilloso. pois nada, eu teño aquí unha cousa, eu notei unha certa violencia muda neste poemario. Unha sensación de como de violencia en algunhas partes. Sí. Un pouco, digamos que contida, pero que está aí. A min houve momentos en que me desacugou. Sí, pois non pensara niso, pero sí, ahora que o dixi que podo ir pensando que hai momentos como... Hai momentos en que... Dentro da viaxe que hai Claro. como unha sensación de... En algúns momentos, Sí, claro. sí, sí, No todo o poemario, Sí, pero en momentos no. sentí, era como unha especie, como se hubiese aí unha impotencia, non? Creo que a impotencia do labirinto da Sí, vida provoca unha certa, cando digo violencia, que é violencia, sí, violencia sí. de pensamento, ¿no? Es decir, de Sí. situación, e iso a mí me chamou moito a atención Sí. porque me desacogou un pouco. É algunha parte como que é moi... versos moi curtos, Moi curtos, que son pero como moi... Exacto. Sí, aí buscando tamén como esa musicalidade, non? A base de Sí, avanzar sí. a base de golpe, Sí, sí, golpe, sí, golpe, sí. golpe, golpe. Porque es unha cosa que me agradou muitísimo, eso, construir un poemario así con versos curtos, o cual lle dá ao poemario un ritmo moi interesante, ¿no? Un ritmo que se lee moi ben. E a veces se lee, como é tan rítmico, a veces tens que volver un pouco atrás porque parece que o ritmo te vai levando e te vai Sí. impedindo reflexionar. Pero eu creo que un poemario de pura reflexión Sí, humana. un pouco, sí, un pouco esa viaxe labiríntica cara a un mesmo, non? Sí, sí. En vez dunha espiral que se vai abrindo, penso que é unha espiral que se vai pechando sobre un Que mesmo. parece que non vas a ir de aí, ¿no? Pero bueno. Sí. Bueno, pois hasta aquí chegamos. Así foi un placer falar con Antonio. Un placer foi meu. Está moi ben sempre falar de poesía, falar de literatura, poñer a palabra onde ten que estar, porque vivimos épocas nunha sociedade crispada, polarizada, onde a violencia ten máis forza que o sentimento, que a palabra, que a serenidade, non? Entón, bueno, pois este tempo que pasamos aquí na librería Cartabón, a librería das librerías en galego, sin dúbida ninguna, pois foi moi agradable. Para mí tamén. E nada, muchísimas gracias a Maribel, muchísimas gracias a Gonzalo, muchísimas gracias tamén a ti por teu traballo, e nada, un placer.